Ben, imos facer entón o boletín de cálculo de probabilidades. Bueno, penso que é moi faciliño e que non ides a ter problema ningún con el, pero vamos a dedicarlle un tempo. A ver, acordadevos que, por favor, primeiro tedes que ter feito isto vos, dedicado o tempo que necesitárades, e tedes que telo resolto. E o que ides facer agora é simplemente ver se o fixestes ben. Ben, nun concello, o 35% dos censados votaron o partido A, o 45% votaron o B e o resto abstivéronse. Así que votaron o A, o B ou a abstención. Vale. Sabemos que o 20% dos votantes de A, bueno, o A votarono o 35%, o B o 45%. 4, 5, 6, 7, 8. Abstivéronse logo un 20 de un total de 100. Vale. Dinme que o A o 20% dos votantes de A, ou sexa, o 20% de 35, que son 7, o 20% dos votantes de A son maiores de 60 anos, maiores de 60, así que menor ou igual 60. Vale, entonces cantos son menores de 60? Pois 28, vale. Agora, o 30% dos de B, espera, 20 de A, vale, 30 dos de B, que son 13,5, son maiores de 60, polo tanto, quedanme 31,5, que non son maiores de 60. E, por último, dos que se abstiveron, cantos son maiores de 60? O 15% dos que se abstiveron. O 15% de 20, que son 3. Así que a maior parte dos que se abstiveron son menores de 60. Ben, podo facer estas sumas parciais. 3 máis 7 máis 13,5 son 23,5 e 76,5. Vale, moi ben. Pois xa teño a miña táboa. Entón, coa miña táboa, agora respondo. Se votaron 4.000 persoas, cantas delas eran maiores de 60? Bueno, maiores de 60 é o 23,5% do censo. Por lo tanto, votaron, pois, calculamos o 23,5% de 4.000, 23,5, 940 maiores de 60. Vale, moi ben. Se unha persoa ten 60 anos ou menos, ou sea, menor de 60, cal é a probabilidade de que votase o partido B? Vale, a resposta da B é unha resposta condicionada. Sei que é menor ou igual de 60, vale? Sei que está neste caso. E me pregunta que dentro destes que están neste caso, cal é a probabilidade de ter votado o partido B, vale? Entonces, isto é a probabilidade de votar o partido B e ser menor ou igual de 60, dividido entre a probabilidade de ser menor ou igual que 60. Por lo tanto, B é menor ou igual que 60 é 31,5, de un total de 76,5. Por lo tanto, 31,5 entre 76,5 dá 0,4118. Vale, vamos sempre deixar as probabilidades que son da forma 0,4 decimais. Vale, moi ben. Bueno, aquí hai unha pequena incorrección e aquí este numerador é unha probabilidade, por lo tanto, un número entre 0 e 1. Habería que poñer isto dividido entre 100. E este denominador tamén, habería que poñerlo dividido entre 100, pero ao final a división dá o mesmo, vale? C. Son sucesos independentes ter máis de 60 e absterse na votación?
bueno, pois a probabilidade de absterse sabendo que se ten máis de 60, hai que estámonos preguntando se é igual a probabilidade de absterse. Vale, esta vale 0,2, a probabilidade de absterse, porque o 20% se absteñen. E a probabilidade de absterse sabendo que tes máis de 60, a probabilidade de absterse sabendo que tes máis de 60 é igual a probabilidade de absterse e ter máis de 60 dividido entre probabilidade de ter máis de 60. Dito de outra maneira, 3 de 23,5. 3 de 23,5. Vale? E canto dá 3 de 23,5? Pois 0,1276. 0,1276. Por lo tanto, non é igual, é distinto. Vale? O que quere decir que non son independentes. Bueno, non son independentes o que dice o enunciado. Vale, tedes que escribir a frase, sempre unha frase, de acordo? Ben, con isto quedaría resolto o primeiro. Vamos ver o segundo. Ben, pois aquí isto está mal. Isto está mal, este é demasiado. Isto non pode ser 80%, porque 80 de 60 supera 45. Está mal enunciado, disculpade, isto ten que ser, xa vos lo anunciarei en clase tamén, isto ten que ser un 70%, vale? Podemos cambiar tamén xa no boletín por si non o descargastes, vale? No boletín que colocarei na aula virtual xa vai a poñer aí un 70. Ben, entón, se lemos ao enunciado, dice: sei que o 45% das persoas entre 16 e 25 anos teñen conta en Twitter e que o 60% das persoas con esta idade están en contra da monarquía. Bueno, aí hai dúas características: ter conta en Twitter ou non ter conta en Twitter, e estar en contra da monarquía ou non estar en contra da monarquía. Vale. O 45% teñen conta en Twitter. Por lo tanto, queda un 55% que non ten conta en Twitter. E o 60% están en contra da monarquía. Por lo tanto, queda un 40% que non está en contra da monarquía. Ademais, o 70% dos que están en contra da monarquía, o sea, o 70% destes, sería 60 por 0,7, o 70%, o sea, 42, o 70% dos que están en contra da monarquía teñen conta en Twitter, por lo tanto, hai 42 que teñen conta en Twitter. Quedan aquí 3, entón, que teñen conta en Twitter pero non están en contra da monarquía, e aquí que me quedan 18, non? E aquí quedan 37. 30, 40... 55, vale. Ben, entón, aquí xa teño o meu cadro. Unha vez que teño o cadro, empezo a responder. Calcula a porcentaxe de persoas que teñen conta en Twitter e están en contra da monarquía. Vale, a resposta ao apartado A, teñen conta en Twitter e están en contra da monarquía, é o 42% da poboación, de acordo? Ben, calcula a probabilidade de que unha persoa que estea entre 16 e 25 anos, todo o mundo está entre 16 e 25, vale? Non teña unha conta en Twitter e non estea en contra da monarquía. O sea, non ter conta en Twitter e non estar en contra da monarquía. Si o escribo como debo escribir, pois é non ter conta en Twitter e non estar en contra da monarquía. Bueno, esa é esta. 0,37, porque estou falando en probabilidades, vale? Vale. Se unha persoa desta idade ten conta en Twitter, o sea, xa sei que ten conta en Twitter, cal é a probabilidade de que estea en contra da monarquía? Vale, a probabilidade de estar en contra da monarquía sabendo que teño unha conta en Twitter será igual a probabilidade de estar en contra da monarquía e ter unha conta en Twitter dividido entre a probabilidade de ter unha conta en Twitter. Por lo tanto, abaixo un 45 e arriba un 42. 42 de 45.
Vale, 42 de 45. Son 0,93. Vale, con 93, 33. Esa sería a probabilidade. Dixemos que 4 cifras, pois 4 cifras. Esta sería a probabilidade. Se sei que ten conta en Twitter, cal é a probabilidade de estar en contra da monarquía? É super probable, porque xa vedes que tra xente que ten conta en Twitter, casi todo o mundo está en contra da monarquía, vale? Ben. Son os sucesos, son independentes os sucesos ter conta en Twitter e estar en contra da monarquía? Parece claro que non, porque se teño conta en Twitter é moi probable estar en contra, pero se non teño conta en Twitter o máis probable é non estar en contra. Por lo tanto, independentes non son influe moito no outro, entendido? Pero bueno, vamos a comprobalo. Probabilidade de estar en contra da monarquía sabendo que ten conta en Twitter, temos que ver se é igual a probabilidade de estar en contra da monarquía. Esta xa calculei antes e deume 0,93. Sin embargo, a probabilidade de estar en contra da monarquía é 0,6. Por lo tanto, non. Así que non son independentes. Vale? Vale, moi ben. Son incompatibles? Non serían incompatibles se non teñen nada en común. Hai que ver logo se a intersección, estar en contra da monarquía e ter conta en Twitter, é valeira ou non é valeira. Pois non é valeira, porque estar en contra da monarquía e ter conta en Twitter é un 42%, non? Polo tanto, non é valeira. Polo tanto, non son incompatibles. Incompatibles. Vale, ben. Feito o segundo. Vamos ver o terceiro e último. Sexan A e B sucesos tales que a probabilidade de A é 0,6, a probabilidade de 0,5 e a probabilidade de A sabendo que B, isto sería, tes que lelo como probabilidade de A condicionada a B, vale? É 0,7. Vale. Calcula a probabilidade da unión B, a intersección non B, e pregunta se os sucesos A e B son independentes. Vale, eu recomendo vos que isto o fagades como A non A, B non B. Vale, e a ver o que me dicen. A probabilidade de A é 0,6. Logo de non A é 0,4. Isto suma 1, vale? A probabilidade de B é 0,5. A probabilidade logo de non B vai ser tamén 0,5. E agora, probabilidade de A sabendo que B é 0,7. O sea, se sei que B, a ver, vamos a escribir, probabilidade de A sabendo que B é igual a probabilidade de A intersección B partido pola probabilidade de B, vale? E isto é 0,7. Como tamén coñezo isto de aquí, podo despexar a probabilidade da intersección, vale? Tería que a probabilidade de A intersección B é igual a 0,7 por, pues isto pasa multiplicando, por a probabilidade de B. E cal é a probabilidade de B? 0,5. Por lo tanto, 0,35. A probabilidade da intersección B é 0,35. Daquela 0,35, quedame aquí un 0,15, 35, 0 aquí un 0,25 e aquí que me queda un 0,25. Vale, perfecto. Xa teño o meu esquema. Xa teño o meu cadro de contingencias. Podo responder ao que me preguntan. Apartado A. Calcular a probabilidade de A unión B. Probabilidade de A unión B. Vímolo en clase. A unión B é este máis este máis este. Vale? Por lo tanto, pues sumo esas cantidades e danme 0,75. Suben moi rápido porque é todo menos 0,25, vale? Vale. B. Calcular probabilidade de A intersección non B. A intersección non B. A intersección non B é esta de aquí, 0,25. Vale. Son A e B independentes?
Bueno, pois estánme preguntando se a probabilidade de A condicionado a B é igual á probabilidade de A. Este é o que eu me pregunto. A probabilidade de A dinme directamente, é 0,6. E a probabilidade de A condicionada a B tamén me din directamente, é 0,7. Por lo tanto, non son independentes, vale? E con isto queda resolto o boletín. Chao.